Hoy hemos de facer unha entrevista a 4 personas que foron ao concurso de carrera de tirabundo. E que postos tiraste e cantos salas? Bueno, pois eu quedei no terceiro posto, participaban moitos clubs de toda España, nós tínhamos o club de Catoira, o noso tempo foi o terceiro clasificado do 2000. O 2000 era unha regata clasificatoria para unha seguinte de 5.000 metros que se disputaría por a tarde. Neste ano tive tanta sorte que quedei décimo. E ti cantos? Eu, pois, nesa regata pelo máis sorte que gañei, quedei no cuarto posto, e non me esperaba, cando acabei a regata quedei moi contento. Que tal as viaxes de vida? Visitaste algún sitio? Sí, visitamos, fomos á Cartuja, tamén fomos visitar a cidade, fomos así a ver monumentos turísticos da cidade, a partir da regata. E a viaxe de vida de volta tamén, moi ben. En que lugar competiste? Competimos nun lugar que estaba uns 15 kilómetros da cidade de Sevilla, e bueno, o hotel estaba situado a un 10 do campo de regata, foi medio dormido.